sexa antes de que acabe o programa. Abaixo. Ai, mamá. Isto hai que repetirlo de vez en cando, non? 6 veces ao día, 5 veces ao día, vamos cambiando de perna, porque hai que rehabilitarse da perna mala, pero hai que facer exercicio ca boa Hasta tamén. canto peso podemos facer isto? Un kilo. Ah, un kilo só. Estamos falando de xente moi maior, No, pero dicía poñer unha persona aquí. Sí, bueno. Tes a boa? Tes a boa? No. Tes nai? Tamén, sí. Tes nai, non? Nai, sí. Pois ponlle unha persoa encima a ver se a levanta. Si lle poño as lentejas a miña nai nos pés, mira, así que... Bueno, y algo tan doado como este, simplemente con un kilo de fabas, de lentellas, de arroz que teñamos pola casa, xa estamos xerando unha resistencia que nos axuda, doutor, a fortalecer esa perna que temos fracturada e tamén, digamos, a outra. Pois temos unha nova fractura por aquí. Sí, que xogue, que despois chegan as fracturas. Ai. E agora chega o momento, porque antes así o anunciamos, a bombo e platillo e con música e todo, queremos coñecer o maravilloso exercicio acuñado polo doutor Blanco como un pasiño para diante, María. Ai, verdade. Que nos boten a peza tamén, para darlle un pouco de... Sempre para diante, nunca para atrás. Como sería ese exercicio, entón, doutor? Camiñar. Vamos, pero a vos ritmo, veña. Ah, referíase a camiñar. Camiñar, é que... Camiñar, simplemente. Sempre para diante. Pero espérate, que dixo o doutor sempre cara adiante, nunca cara atrás. No, porque se tes unha cadeira rota e camiñas para atrás, o máis posible é que te caias. Claro, porque podes tropezar. E rompas outra cousa. Doctor, unha pregunta. Dime, Eva. Por que aquí ajo e toallas? Vai haber un parto? É o único parto que atendino no aparcamento do hospital. E fixo solo ela na parte de atrás dun coche. É normal, facémolo nós normalmente. Eu non fixen nada máis, bueno, fun ao baño según salín dali. Ai, vale. Isto é moi... Isto utilizámoslo sobre todo cando temos unha fractura de pulso ou problemas da mão, por exemplo, o que lle pasaba a ela o da artrosis, que facer inmersión dentro dunha tina con auga e sal que temos na casa e facer, pois eso, presións, movilizacións hacia arriba, hacia baixo, hacia un lado, hacia outro. E iso o que fai é intentar recuperar todos os músculos que na mão son moi pequeniños, pero existen. Pero ten que cubrir a man, a auga a man toda? Sí. Bueno, non tiñamos moita auga hoxe para facelo, pero hai que cubrir. Tes unha toalla aí, Teño. Estás aí, moi ben. Porque estar mergullada, digamos, o impacto con é menor, agua tibia sempre. E iso favorece. E con sal, verdad? E se tedes a oportunidade, porque está a carón da casa un balneario que teña augas sulfuradas, non hai millor auga para recuperar cualquier lesión. A auga termal é espectacular, Cualquier lesión muscular ou articular. Sí, señor. Pois, doutor, moitísimas grazas por amosarnos sempre, por ensinarnos a cuidarnos e sempre con humor.